Enrique Pazo López, director do CIFP Ferrolterra, profesor dende hai 37 anos e director nos últimos 18. Somos un centro público galego con 1.200 alumnos por ano de media, máis de 100 profesores. Somos centro integrado de formación profesional da rede de centros integrados de Galicia, o que significa que todo o noso esforzo, o tempo e a dedicación é a formación profesional. Temos 6 familias profesionales relacionadas co sector industrial: electricidade electrónica, porta e mantemento do vehículo, fabricación mecánica, carpintería moble, instalación e mantemento, enerxía e auga. Nestas familias profesionales temos desde formación profesional básica, ciclos de grado medio, ciclos de grado superior, en oferta ordinaria de adultos, a distancia, e tamén a formación profesional dual, que está a ser o motor do noso centro. Contamos con talleres de prácticas, aulas de informática, aulas especializadas nas nosas familias profesionais, con 6 robots nas distintas familias, maquinaria actualizada coa que está na industria da contorna e de todo Galicia, o que fai con nosos alumnos, cando rematan aquí os seus estudios, van a topar nas industrias, nos talleres, nas fábricas, as mesmas máquinas que están aquí a facer as prácticas. Temos un viveiro de empresa. Que significa o viveiro de empresa? Que os alumnos que rematan un ciclo pois teñen aquí un espazo donde poden desarrollar esa idea que tuveron de emprendemento, de crear unha empresa, donde contan coas ferramentas necesarias máis co asesoramento adecuado para que o poidan facer. Máis de 300 empresas nas que realizan os nosos alumnos as prácticas e tamén a formación profesional dual, que é unha das cousas importantes deste centro. Temos unha bolsa de emprego que o alumno remata o ciclo, colga o seu currículum nesa plataforma, a empresa ve os posibles traballadores que poda ter, elixe, e o alumno ve tamén as ofertas que hai das distintas empresas. Iso que fai? Que a relación sea directa, atopen pois, o 90% dos nosos alumnos o seu primeiro contrato a través desa bolsa de emprego. A formación profesional é un dos estandartes deste centro. Somos un dos centros de Galicia que máis formación profesional dual ten. O 97% dos alumnos que realiza a dual estáse a quedar na empresa con contrato, mentras que a formación profesional, digamos, actual, ordinaria, pois máis do 80%. Hai unha diferencia importante. Quero dicir que a formación profesional, en todas as súas modalidades, está a medrar cada ano. Está a medrar por unha necesidade da empresa, non porque que de feito hai un apoio moi importante da Consellería, dos medios, de todos, pero está a medrar porque a empresa demanda alumnado preparado, digamos, nestas especialidades. Por lo tanto, é importante saber que a formación profesional non só encamiña hacia o mundo laboral, tamén encamiña hacia a empresa. Estos días aprobouse que a Universidade unha ampliación de créditos e validacións da formación profesional á Universidade. Por lo tanto,
calquera alumno que fai formación profesional en grado superior ten ao mellor mitad das asignaturas validadas en unha carreira relacionada co seu ciclo formativo. Por lo tanto, animo a todos os alumnos, a todas as familias que veñan, que saiban o que é a formación profesional e depois que decidan. Graciñas.